Nós temos varias variedades, empezamos co godello na última semana de agosto. Fomos continuando hasta ahora, e esta pois tivemos unha pequena pausa de uns 10 días, porque é unha uva que ten con madurez vai máis tarde que as outras sobre 20 días, 25 días. Entón temos unha vendimia que nos vai escalada desta maneira. A marca de Domus, que é unha das marcas máis importantes nosas, porque esta uva, como é tardía, ten unha acidez moi especial e é moi buena para a madeira, para meter en barrica. E é unha uva que, gracias a Dios, pois temos un grande mercado con ela. É que nos sacas máis ou menos de fora do normal da bodega. Pois a parte de Galicia, en toda España, certamente, e en Suiza, despois tamén algo para Inglaterra, algo para Francia, Italia, o sea que nos gusta venderlle milagros a Dios. O castañeiro este viñen a rezar. Tiñano, porque estaba queimado e tiñan estampillas dentro do castañeiro. Eu teño moita fe e eu creo que sobre a miña familia hai algo que nos ilumina. Temos un protector, non sei se é Dios, se é o que sea, pero nós temos un protector na familia. Nunca tivemos enfermedades graves, prácticamente unha vida de moito traballo, pero con moita ilusión. Se é o godello, que sean as outras marcas de uva, moi ben, moi saniño todo. Como saben, os racimos todos saniños, moi completos para estar na época que estamos, pasando xa a parte do otoño, que vemos tamén as vedes na calidade da folla da cepa, e xa ten estes colores moi bonitos. Estamos sobre 200.000. Temos previsión de aumentar hasta 600.000. O sea, as uvas están en perfecto estado, porque tamén os que cuidamos, sea o grupo que falamos dun grupo que temos na bodega, somos 7 personas, están durante todo o ano. O sea que non está aí nas épocas que hai pouco traballo, siguen aquí, non me gusta de cambiar a xente. O proxecto da plantación Arnado, o sea, son proxectos ao largo plazo, porque hai tantos en función que vai a largo plazo. Pero, o sea, estamos logrando plantacións novas de tipo pan e carne, que é unha uva que somos tamén pioneros. Agora estamos esperando solo que o Consello Regulador nos la admita, pero é unha uva tamén que encontramos en Córgomo, o sea que a uva é de Córgomo. Empezamos con 2 ou 4 cepas e hoxe temos sobre 2.000 metros cuadrados. Encía, Sousón,
o albarello, que podes chamarse o son o albarello. Temos garnacha, un pouco de garnacha, temos tempranillo.